Cada año son arrojados a los océanos del mundo 8 millones de toneladas de plásticos. Los más pequeños, denominados microplásticos, son absorbidos por los organismos marinos, pero desconocemos qué consecuencias pueden tener para su salud y también para la de los humanos. Un equipo de la Universidad de Vigo coordina el proyecto europeo EFEMARE, con científicos e instituciones de 10 países distintos, que buscan dar respuesta a esta incógnita. O proxecto EFEMARE é un proxecto europeo no que participan 15 institucións de 10 países de Europa. O seu principal obxectivo, basicamente, é estudiar o efecto dos microplásticos sobre os ecosistemas mariños. Os microplásticos son os plásticos de menor tamaño, porque os obxetos de plástico que todos estamos afeitos a ver no ambiente non se descompoñen, salvo uns poucos plásticos que son biodegradables, pero o que se fan é irse fragmentando en obxetos máis pequenos. Entón, realmente, o que se acumula no mar, ao final, son obxetos de menos de 5 milímetros, que son o que denominamos microplásticos. E o que nos plantexamos neste proxecto europeo é estudiar o seu efecto sobre todos os organismos, dende o plancton de ca os peixes. El equipo de Ricardo Beiras, en la Estación de Ciencias Marinas de Toralla, en Vigo, trabaja sobre algunos efectos nocivos que ya están generando los microplásticos en el mar. Os organismos filtradores, estas partículas, pois poden atascar os seus aparellos filtradores e ter un efecto, digamos, físico, non? En segundo lugar, os plásticos actúan como vectores de sustancias químicas que hai na auga, que se absorben a materia orgánica, os plásticos, e que cando os animales mariños inxiren estes plásticos pasan a cadea trófica, non? E en terceiro lugar, para que un obxecto de plástico seña funcional, teña un color, teña unha elasticidade, se lle engaden unha serie de sustancias químicas que denominamos aditivos, e eses aditivos sí que poden ser tóxicos, non? En concreto, moitos deles son disruptores endocrinos, é dicir, son sustancias que afectan ao metabolismo das hormonas. Entonces, este terceiro tipo de efectos é especialmente perigoso e vamos a estudialo polo miúdo no proxecto. Buena parte de nuestros residuos termina en el medio marino, pero parece que esa gran isla de plástico situada en el medio del océano es solamente una leyenda urbana. Non existe unha illa de plástico no medio do océano, pero a lenda ten unha base real e é que debido á circulación oceánica as corrientes acumulan os obxetos flotantes no que se chaman os xiros oceánicos, as zonas centrales no medio do Atlántico, no medio do Pacífico, son as zonas onde de maneira natural polas corrientes se acumulan estas sustancias. Por lo tanto, non é que se cheguen a ver, pero sí, se tomamos mostras de agua nestas zonas, teríamos unha cantidade de microplásticos moi alta, máis alta, digamos, do promedio, non? Algunos efectos sobre los organismos resultan especialmente preocupantes. Moitos dos aditivos de plásticos que se utilizan, por exemplo, como plastificantes para darlle flexibilidade a estes plásticos, teñen efectos similares aos estróxenos, non? Que son hormonas femeninas e, por lo tanto, digamos que feminizan os individuos macho destes organismos expostos, non? Especies autóctonas serán los modelos experimentales sobre los que trabajará el equipo de EFEMARE. O ourizo de mar, unha especie autóctona, como sabedes, de feito se pesca aquí ao pé de Cimat. O seu embrión ten un tipo de desenvolvemento un pouco similar ao dos vertebrados, non? É un deuterostomado e ten un desenvolvemento embrionario un pouco similar. Entón é un bon modelo para ver esta toxicidade sobre as fases embrionarias da que falaba antes. É un dos organismos que nos imos a utilizar. Pero se utilizarán outros, se utilizarán peixes, se utilizarán mexillóns para ver estudios de acumulación, en fin, unha batería amplia de organismos. Desde la Universidad de Vigo, el grupo Ecotox coordina el proyecto europeo EFEMARE, con 10 instituciones de investigación de todo el continente. Su objetivo, conocer los efectos de un mar de plástico.